Pilladesme aquí colocando esto. A ver, aí. Vale, bueno, moi boa tarde noite a todas e a todos, benvidos a outro directo máis Orgullo Galego. Esta é xa a terceira, cuarta, a quinta sesión destas segundas xornadas de Entroido de Orgullo Galego. Como sabedes, estivemos a semana pasada con Rafa Quintía, cos Entroidos e Cobres, Entroido de Sande, estivemos este lunes co investigador Antonio Reigosa e hoxe temos connosco a antropóloga Lidia Mariño con que vamos a falar pois sobre o significado do Entroido, vamos a, investigar un pouco cales poden ser as súas posibles orixes, falar de mitoloxía e mascaradas europeas, etcétera, etcétera, e tamén da bella, como non. Antes de nada, dicir que mañá vamos a estar en directo outra vez, ás 8:30, co Entroido de Maceda, vamos a coñecer a figura dos felos, vamos a coñecer tamén pois a Marela e todo, todo o que hai alrededor dese Entroido. E nada, comentar tamén que estas conversas quedan subido logo na nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast no iVoox. Aí podes ir escoitando xa as sesións anteriores e mañá estará subida esta. E nada, tamén comentar que, se queredes apoiar o contido que facemos, tanto nas redes sociais como aquí, podedes suscribirvos en orgullogalego.gal/suscripción, é un xeito de apoiarnos e axudar a que podamos seguir facendo viable este proxecto, que podamos seguir facendo actividades como estas e moitas máis que van a vir. Tamén a semana que ven vamos ter outra charla o xoves, vai ser unha presentación con o antropólogo Rafa Quintía sobre as xornadas Entroido da Sociedade Antropolóxica Galega e xa a comezos de marzo daremos por clausurada estas xornadas con Jorge Minas, que nos vai a presentar a unha nova edición da Mascarada Ibérica que vai ter lugar no mes de marzo, creo que o 18 ou 19, en Viana do Bolo de Villariño de Conso, que é unha actividade onde podemos coñecer moitísimos entroidos galegos, pero tamén de outros lugares da Península Ibérica. Nada máis, logo ao final pois comentareivos pois un poquinho máis polo miúdo que vamos a falar mañá en el Entroido de Maceda. Entón agora, sin máis, voulle dar paso a Lidia. Hola Borxa, hola a todos. Hola, que tal? Moi ben. A ver, estou colocando aquí isto que... Aí. Nada, eso, benvida a outro directo máis xa es como da casa, e o que non comentei antes, é verdade, eu creo que o terceiro, non? E viñeras para falar da bella e viñeras para falar tamén dos ritos e mitos de defuntos. Eso é. Este é o terceiro xa. Que eu, sí, eu recomendo eso, tedelos na nosa canle de YouTube e na canle de iVoox, en podcast, tedes esas conversas sobre o mito da bella, que ademais eu creo que é interesante escoitar esa conversa para comprender, pois, igual moitas cousas que se van falar hoxe, creo eu, non? Ti me corrixirás, pero eu creo que sí. Realmente as dúas. Sí, o de defuntos tamén vai ter relación co que vamos falar hoxe, polo tema dos ciclos. Sí. Entón, nada, como vexo que a xente está entrando pouco a pouco, comentar, logo volverei no comentar, que se queredes ir facendo preguntas, podedes deixalas no chat e pouco a pouco irei meténdoas. Entón, para ir comezando, hoxe o título, digamos que cal é o significado do Entroido. Para moita xente pode pensar que vamos falar o mesmo que tratamos con Rafa a semana pasada, este lunes con Antonio Reigosa. Haberá algunha cousa que podería coincidir, outra que non vai a coincidir, entón, eu animo vos a quedar. A primeira pregunta que te quería facer é un pouco ligado, pois, tanto a túa opinión, digamos, como antropóloga, pero tamén a nivel persoal, non? Que é para ti o Entroido e que pensas que representa o Entroido como concepto xeral, como rito, como festividade e que representa, pois, para ti tamén. Vale, é que sí, a ver, hai diversas opinións. Non é que para ti como antropóloga, porque cada antropólogo realmente contestaría unha cousa diferente, o sea que é algo moi persoal de cada un. Para min, persoalmente, o Entroido é un rito,
é un rito que ten a súa orixe nunha cosmovisión anterior ao cristianismo, moi probabilísimamente prehistórico, é un rito que representa acontecementos dentro dese sistema de crenzas anterior. Por exemplo, eu sempre poño a mesma comparativa porque é moi visual. No cristianismo temos a Semana Santa, non? Facemos a procesión, representamos a crucifixión, nalgúns lugares incluso, pois eso, non? Hai unha persoa que representa a Xesucristo, outra Virxe, outra María Magdalena, non sei que. Entonces intentan representar unha historia que é importante dentro desa religión. Vale, pois iso para min sería o entroido. É unha representación actuada dunha historia mítica que tiña moita importancia nesa cosmovisión. En concreto, sería esa loita entre a luz e a oscuridade, entre o ciclo escuro do ano e o ciclo claro, entre a vida e a morte, ese cambio das estacións que está a piques de producirse, que se expresa en clave mítica. Hai uns seres míticos que representan as forzas do mal, da oscuridade, da morte, outros seres míticos que representan a luz, o día, a fertilidade. Entón, hai un enfrontamento entre eles e representamos durante o entroido ese enfrentamento mítico que vai dar lugar á volta da luz. Ese é, para min, resumido, o significado do entroido. Pois é que isto vou che comentar porque non lo comentaban estes días tamén en algúns comentarios. Ti tamén rexeitas esa etiqueta de festa, que é unha festa, tal e como entendemos hoxe, quero dicir, a día de hoxe o que é unha festa, non? Digamos, para definir o entroido, quero dicir, é moito máis que unha festa, non? Claro, é que, mira, vai ben que me dixeras eso, porque teño que matizar unha cousa da miña resposta. Eso é a orixe, vale? Pero fóronse engadindo moitas capas ao longo do tempo. Fóronse perdendo uns significados e fóronse engadindo outros. Entonces, é verdad que pode acabar quedando como unha festa no momento que nos olvidamos de significados previos, pero que a súa intención non era simplemente ser unha festa e un divertimento, eso seguro. E dígoche por qué. Unha cousa é os carnavales, cambio de palabra, aínda que son sinónimas en galego, pero para min hai entroido de carnaval. Os carnavales urbanos, si que é unha festa, ti vísteste do que queras, emborrachaste ou faz o que queiras, vale? Pero é que no entroido, o que é o entroido tradicional, hai unhas pautas moi concretas, hai unhas personaxes moi concretas que fan unhas cousas moi concretas, desto fala moitas veces Rafa Quintía, ten toda a razón. Eso non pode ser unha festa. Unha festa, por definición, non tería esas pautas tan marcadas. Eso é que estás representando algo. Non é só, vestímonos do que sea e pasámolo ben. Que sí, que ten unha componente lúdica, sí. Que hoxe en día se potenciou máis a parte festiva, sí. Que o entroido signifique eso, non. Ou non só. Para tamén contextualizar, digamos, o que é todo este ciclo, eu creo que, bueno, non sei como ves ti, non? Sería máis adecuado falar de mascaradas de inverno, mascaradas de invernía, non? Máis que, como dicilo, que de figuras o entroido ou, sobre todo, isto é algo que comentaba o lunes con Antonio Rigosa, e é que vai nos axudar a comprender moito máis se falamos de mascaradas de inverno que de entroido, e temos o esquema este, non? De sábado, domingo, lunes, martes, entroido, aí rematou entroido, xa, quero dicir, se o vemos non nesa perspectiva máis ampla, quizás nos pode axudar a comprender moito máis o que significa, non? Sí que é verdad que se queremos achegarnos a ese significado fondo do que eu estou falando, sí que compre contextualizar o entroido dentro deso. Porque en Galicia conservamos moitas cousas, pero non conservamos todo. Non, o sea, temos moita sorte, conservar moitas cousas, pero digamos que esta cosmovisión anterior precristiana é como un puzzle. En Galicia temos moitas pezas, pero non as temos todas. Entonces, a veces fainos falta recorrer a outras. Nós, o que chamamos entroido, é o final dese ciclo das mascaradas da invernía. Aquí conservouse só o final, pero se comparas co resto de Europa, empezan por defuntos, empezan no ciclo escuro do ano, duran todo o ciclo escuro do ano, duran toda a invernía. Entonces, o entroido sería só o final dese ciclo e, ademais, está moi condicionado polo calendario católico.
Por eso todo o rollo do mércores de cinza, a Coresma, está encaixado aí para que cadre co catolicismo. Entonces, se queremos entender como era antes do cristianismo, sí que temos que entender que era un ciclo moito máis amplio. Non é que este mal decir entroido, evidentemente non, a nosa festa é esa, pero sí que hai que entendela dentro do contexto das mascaradas da invernía enteiras europeas. De feito, sobre iso falábamos, eu creo que foi na última conversa que tivemos sobre defuntos, que che comentaba eu que algo que me chama a atención, que, por exemplo, na Península Ibérica, e especialmente por na zona eso, tras os montes, Zamora, León e tal, que hai mascaradas que saen moitísimo antes este ciclo de entroido e que nós, por exemplo, casi non temos figuras que saian tan cedo, non? É que aí temos unha pista, porque non é que nos teñamos que ir ao Quinto Pino, é que o acabas de decir ti, en canto pasas a raia para un lado ou para outro, xa se fai eso. Nós non íbamos ser a excepción aí un boratiño, simplemente aquí non se conservou, pero está clarísimo. Entre os mostes hai mascaradas na festa da cabra do Cañoto, xa sai a primeira mascarada que é en defuntos. Vaste a Zamora por aí é o día de Nadal, todo Reis, ese Ano Novo e tal. Tamén, unha vez que cruzamos a raia con Portugal, o Vello e a Galdrapa o 13 de decembro. Estamos falando de toda a invernía e nós non íbamos ser a excepción, simplemente non se conservou. Claro, bueno, e que aquí realmente xa o 1 de xaneiro xa saen algunhas figuras coas chocas e todo eso, quer decir, non tan atrás, pero sí que máis atrás do que pensamos, non? É que iso hai que ter en conta. Outro día preguntábamos, unha rapaz, decíame ela, por que o 1 de xaneiro escoito xa soar as chocas, non? Porque é así, en moitos sitios o 1 de xaneiro empezan a sair as chocas, en algúns sitios ainda non saen coa máscara, pero sí coas chocas, pero comeza o entroido realmente. Entonces, incluso nós, o 1 de xaneiro xa nos vamos moito máis atrás que o propio que é entroido. Bueno, aquí o entroido tamén xa dura de carai, que non só son estes días. Pero sí, o 1 de xaneiro xa temos eso, o sea que efectivamente xa entronca co ciclo do Nadal para nós. Claro. E logo, por ir avanzando un pouco para facer referencia pois os traballos que tes ti sobre isto, que logo hai de deixar por aquí o teu blog Detrás das Pegadas a Abella, que sí que recomendo pois para poder comprender un poquinho máis todo isto que vamos falar hoxe. Ti contas que o entroido, que é un rito, que xa comentabas antes, non? É un rito que representa un mito. E contas como en lugares de Europa do Leste, por exemplo, na Ucraína, non? No que se conservou ese mito. Entón, que nos podes contar disto? E a vez, que relación pode ter todo isto, que nos vamos tan lonxe, coas nosas figuras entroido? Vale. É que, efectivamente, eu voume moito fora, xa o vedes en todas as conversas, foi moito en mitoloxía comparada, para encher os ocos dos trozos que non temos. Temos moitas cousas, pero hai ocos. Entón, a maneira é saírte de fora e ver as pezas que che faltan. Hai varios lugares de Europa nos que se conservou o mito que explica o entroido, porque iso ten que ter unha explicación. Que estamos facendo? Por que facemos eso? Pois hai en sitios que explican que é o que están a representar. E a historia, en cada sitio ten matices, varía un pouco, ao mellor os personaxes míticos teñen outro nome ou tal, pero a historia de fondo é moi semellante sempre. É moi parecida ao mito grego, que iso coñecémolo todo, de Deméter e Perséfone. Sempre é unha historia na que nace unha cativa, a veces é unha cativa e un cativo, son xemelgos, e ela é róubana, e é levada ao inframundo. Rouba un personaxe que para nós sería o demo ou o tronante, porque ten as dúas características. É unha personaxe mítica que é un pouco o rei do inframundo e tamén o creador do tempo malo, das treboadas, das tempestades, do pedrazo, desas cousas malas. O sea que sería unha cousa así entre o noso demo e o noso tronante. El rouba a esa rapaza, leva ao inframundo, entonces ela queda todo o inverno custodiada ali. Ela representa o sol, a luz, a primavera, a fertilidade. Por iso, mentras ela está aí retida,
non hai nada disto. Todo esmorece. A súa nai busca, a súa nai está triste, a súa nai é un pouco a propia terra, sempre a representa como unha abella enloitada. Entonces, mentras o mundo esmorece. Ao chegar ao final do inverno, ela consigue salir do inframundo. Eso é o que representa o entroido. Represéntase todo ese ciclo. O nacemento desa rapaza, como esa rapaza é roubada, e despois o final cando xa sae a vida e volta a vida o que é na terra. Entonces, normalmente dice eso, ¿no? A nai é unha abella fiandeira, está cativa e tal. E se nos vamos aquí nada, en canto cruzamos a raia outra vez, os mesmos sitios que estábamos mencionando antes, en canto nos vamos a cruzar a raia cos veciños portugueses ou a Zamora, ou en xeral Castilla e León. Teñen a unha abella, confuso, é unha cativa, que dá a luz e que lle rouban a cativa. Represéntase perfectamente eso. É verdad que en Galicia non o temos tan así, pero sí temos pequenos indicios. Un deles, hai unha farsa que se repite moito, que pasa que nós conservámoslo como algo cómico, non lle damos trascendencia, pero é unha farsa que se repite moito nos entroidos galegos, na parte dos teatrillos, sabes, cando se fan eses teatrillos populares que se fan representacións, repítese moitísimo unha abella dando a luz. De feito, eu xa o recollín na miña aldea, por exemplo, xa se facía nos anos 50. O sea, non é algo que se fai desde antes de onte, senón que era así, propio do entroido. Unha abella que daba a luz. Despois, en Galicia tamén temos, no ciclo de Reis, en Chaguazoso, sae unha personaxe que é a Rita. É verdad que non vai vestida como a abella, pero é que tradicionalmente é imposible que fora como vai agora, porque vai cunha peluca de cores, vai moi vistosa, eso non é un atuendo tradicional. E si leva un cativo no colo, o sea, vai en consonancia con estas vellas que neses lugares, en canto nos salimos de aquí, sí que vai como unha vella enloitada, co fuso e ca cativa. E ademais é que entronca con como vai a vella nas nosas lendas. Cando vai construir nunha mámoa, como vai? Nunha mal leva un fuso, noutra leva un cativo, é exactamente como vai no entroido. Entonces, entre que se representa o parto, que se representa como a roubada, eso consérvano moito en Castela e León. Representan primeiro o parto, despois representan o momento no que lla rouban. Entonces é ese mito recreado. Ten moitos máis componentes, tamén aparece a personaxe esa que sería ese demo, ese tronante, son eses, sempre hai un ser que está enfrontado con ela, que aparece con cornos, con películas, a veces incluso con tenazas, que é unha característica de moitos tronantes da Península Ibérica, o feito de que xa no mito que leven as tenazas. Entonces, vese bastante ben o vínculo entre mito e rito, e que efectivamente parece que aquí tamén encaixa ese mito eslavo de Europa do Leste, desa representación da rapaza que representa a luz e a primavera, que a vella dá a luz, ela róubana e despois, cando volve, reiníciase o ciclo, que cando volve, serían esas personaxes de bonito, blancas, con flores, con fitas, con vexetación, moitas levan vexetación, pois esa é ela, cando retorna, e xa volve a primavera. Entonces, irnos afora axúdanos a entender o que temos aquí. Claro, eso que te iba a comentar agora, porque non lo ten preguntado a xente, entendo que buscades fora para darlle significado a cuestións que temos aquí, que co que conservamos aquí non o podemos quizáis entender, por eso hai que buscar fora para poder entender o que temos aquí, non? Quero dicir, un pouco eso, como digo, buscar fora para entender o que temos. Eu sempre poño a metáfora do puzzle. É que é un puzzle, o sea, intentar reconstruir ese sistema de crenzas tradicional anterior ao cristianismo é como montar un puzzle. En Galicia temos moita sorte, temos moitas pezas, pero non todas, é imposible, porque entonces teríamos unha sorte criminal, e en Galicia irías ao xunto calquera vella, explicaríache que se cría aquí hai 2000 anos, eso é imposible. Entonces, temos moitas, pero non temos todas.
pero é que en cada sitio tes algunha pistiña para decir, anda, pois aquí acórdanse desto, e se eso o sumo con isto que facemos nós e tal, pois vas montando o puzzle. Para min é a mellor maneira de explicalo. Porque ademais, ao final, entendo que as distintas culturas europeas acaban tendo moitos nexos en común, o sea, non son culturas totalmente distintas unha da outra, non? Explícocho fácil outra vez coa metáfora do cristianismo. O cristianismo está espallado por unha inmensa cantidade de sitios do mundo. Ten moitísimos matices, porque están que si son protestantes, que nalgúns sitios teñen unha mistura entre o cristianismo e outra relixión anterior, incluso na filosofías orientais hai cristianismo, pero está mesturado con esa filosofía oriental. O cristianismo é o mesmo. Ahora, ten moitos matices, ten moitas variantes e adaptado a moitos contextos culturales. Este é o mismo. Vemos moi claro, cando estudas as tradicións, os mitos e os ritos, ves clarísimo que por toda Europa había unha cosmovisión común. Un fondo. Iso non quere decir que todo fora exactamente igual, que se lle chamara igual, non, nin de broma. Pero o fondo é que se repite unha outra vez, unha outra vez, unha outra vez. Cando te metes a afondar nas tradicións, os mitos e os ritos, ves que por toda Europa o que é a estructura que chamamos os antropólogos é a mesma. Pero eso, evidentemente, non quere decir que o que eu lle chamo a vella, porque hoxe en día chamámoslle así, pois chamaríalle non sei como, nun sitio sería máis importante a vella, noutro sitio sería máis importante o vello, noutro sería máis tal, o sea, hai moitísimos matices, noutro engadiríanlle personaxes, noutro quitaríanlle, pero o que é a estructura vese moi claro que había unha común por toda Europa, igual que o cristianismo é o mesmo, inda que haxa matices en diferentes lugares. Claro. E logo algo, bueno, eu vou ir facendo referencias ás charlas anteriores, porque como decía ao comezo temos moitísimo temas en común, non? Que falábamos con, eso, tamén con Antonio Rigos, con Rafa Quintilla, é que o entroido en moitos ritos que hai nel, eso, por exemplo, temos a saída do oso en distintos entroidos galegos, non? E isto realmente xa fixeches ti referencia antes, que podería representar o comezo da fin da parte escura do ano e, polo tanto, a renacer da vida, non? Quer decir, e ligado con isto, coa finalización desta parte escura, eso implicaría tamén que as ánimas que están connosco dende defuntos tamén marcharían con este renacer. Bueno, toquei aí moitas cousas, pero vaya, sí, creo que se pero vou por partes. Empezo pola última, pola das ánimas, e despois vou pola do oso. O das ánimas, sí. Isto sabémolo tamén ao comparar con outros lugares de Europa. Hai en sitios que saben claramente que están intentando expulsar as ánimas. Din que ese son das chocas, porque todos os personaxes levan chocas por toda Europa? Por que é tan importante facer ruido? Ruido é a palabra. Non é só que leven chocas, os fulións, batendo forte os bombos, as eixadas, todo intenta provocar un estrondo fortísimo. Pois eles contan en moitos lugares que ese son intenta espantar os espíritus, as ánimas. Pero estes divídense en dúas clases. Temos os espíritus puramente malos, por decirlo de alguna forma. En moitos lugares din que son eses espíritus malos os que causan as enfermidades propias do inverno. A xente dábase conta, antes de que houbera a revolución científica e soubéramos todo o que sabemos, pero a xente dábase conta que no inverno aumentan as enfermidades, inda que só sexan os catarros, as gripes, en xeral morre máis xente, a xente maior pasa mal no inverno, o sea, é unha época mala para a saúde hoxe en día porque temos moitas comodidades, pero era unha época moi perigosa. Entonces, había espíritus malos que provocaban as enfermidades. Eses mesmos espíritus malos eran os que provocaban que a terra murchase, porque a terra murcha. O sea, ti ves o resto do ano que os árboles están verdes, que hai non sei que, de repente chega o inverno e parece que todo morre. Entonces, eses espíritus malos causaban ese mal, había que espantalos. E despois estaban simplemente os nosos defuntiños, que non é que foran malos, pero teñen que marchar para que volva a primavera. Eles poden estar aquí durante o inverno, porque o inverno é morte, que falábamos na conversa esa de defuntos, explicábamos por que o inverno é morte e tal, pero o inverno é morte. Entonces, nese tempo poden estar aquí, pero teñen que marchar se queremos que retorne a primavera, non queda outra. Entonces, igual que lles damos a benvida en defuntos,
En Entroido, con moito cariño, lles decimos, por favor, marchade, porque ten que volver o ciclo da primavera. Ademais, é que é unha cousa que a mí me chama moita atención. Se te fixas, hai un trasvase, porque os nosos defuntos teñen que marchar ao mundo dos mortos e hai como un intercambio. Esa moza que representa a fertilidade, o sol e a luz, ten que retornar do inframundo. O sea, eles teñen que volver para o inframundo, que é o seu lugar, e ela ten que volver aquí para que nos podamos continuar a vida, o sol e a vida, é o que nos fai falta para seguir o ciclo. Entonces, isto entronca coa segunda cousa que me dixestes, bueno, foi a primeira, co do tema do oso. Vamos a ver. O oso é un animal que hiberna. Entonces, durante o inverno, está metido en covas, agochos, o que sea, pero está baixo terra, digamos. E cando chega a primavera sae. Xa só por iso está claro que ten un simbolismo moi importante con isto que estamos a falar do entroido. É esa fin do ciclo da invernía, é un animal moi visual, moi potente, que no momento que volva a sair é que volve á vida. Vale, xa só por iso xa é importante. Pero hai un matiz máis. Nestes mitos que estamos falando, en moitos lugares non é un oso que é unha osa. E representa esta rapaza que está no inframundo. O feito de que o oso hiberne, que este nunha cova, representa o inframundo. Entonces, cando sae, é como a representación desa rapaza que estuvo retida no inframundo e que sae e volta á vida. En moitos países contan iso, o sea que todavía máis simbolismo, o sea, está o simbolismo xa natural que calquera o percibe, que o oso durante o inverno está retido e tal, e despois está a capa mítica, ¿no? A explicación mítica dese feito, o sea que si ten un simbolismo moi forte o oso por Europa e está moi presente en todas as mascaradas, é unha cousa que me encanta que en Galicia o teñamos, que hasta hai 2 días pensábamos que o tiñan noutros lugares e nos non poñemos en valor, digamos que non é que non superamos que o tiñamos, que non poñamos en valor a importancia da figura do oso que os antropólogos nos estamos dando conta nos últimos tempos do importante que é, non é un oso que ande por aí e xa está, senón que ten un simbolismo moi, moi forte e tamén relacionado coas ánimas, para enlazar as dúas cousas da pregunta, porque temos lugares en Cantabria, o sea, o mismo en canto nos salimos de aquí, que din que ese oso, mentras está retido na cova, tamén custodia as ánimas dos mortos. Entonces, ese simbolismo, outra vez, morte, ánimas, inverno, oso que hiberna, oso metido na cova, forma parte do mesmo. Outro día xusto comentábanos unha persoa que era biólogo, el dicía que, claro, que tiña dúbida si este oso que representamos nalgúns sitios aquí en Galiza era real ou era nalgúns sitios unha alegoría do que representa o oso, que a ver se me explico. Por exemplo, dicía, claro, que en Samede, por exemplo, que non temos registrados nesa zona que existan osos, ou na zona de Sande, isto pode reflexar que no seu momento por esas zonas había osos ou é que na tradición deses sitios representaban o oso porque sabían cal era a súa figura ainda que non estivera presente no seu entorno. Claro, eso sí que é complicado de saber, pero é curioso porque, por exemplo, en Sande contaban outro día que teñen unha zona, creo que a Cova do Oso ou algo así que lle chaman, e hai documentos, e hai 100 e pico anos que na provincia de Pontevedra ainda cazaban os últimos osos, entón sí que pode... Claro, el dicía, realmente no seu momento existían osos neses sitios ou son representacións que se fan sabendo que ali non as había, pero se había noutros sitios. Unha reflexión curiosa, porque eu daba por asumido que, claro, neses sitios había oso e, polo tanto, representaban unha figura que tiñan ao seu redor, non? Realmente ten razón o que fixo esa aseveración, porque poden ser as dúas cousas. Pode ser que si representaran un animal que viran no seu ecosistema, porque estamos falando que este rito é moi antigo. Entonces, inda que desapareceran os osos hai non sei canto, síguese perpetuando o estereotipo desa figura, inda que xa non este presente no ecosistema. E sí que é verdad o da cova do oso de Sande, que a mí tamén me chamou a atención. Pero tamén ten razón que ao ser un rito que forma parte dunha cosmovisión máis ampla, este rito ti pode representar a un oso, inda que en realidade o oso exactamente no teu sitio non está, pero
ou formar parte dunha cosmovisión máis grande. De todos os xeitos, casi me quedo coa primeira opción, porque como era un rito tan antigo, sí penso que é máis probable que foran animais, e vouche dicir por qué, vou dar unha razón, é máis probable que foran animais que había no propio ecosistema nese momento. E dígoche por qué. A caza do oso, a caza do cervo, é algo que se repite por toda Europa. Por que nalgúns lugares é un cervo e por que noutros é un oso? Pois probablemente porque sería o predominante no ecosistema en cada lugar. Representan o mesmo, pero cada un representa co animal que ten máis presente no seu ecosistema. Entonces, probablemente, nalgún momento, ti representes un animal do teu ecosistema. Do teu ecosistema, sí. De feito, claro, o que comentaba outro día, que finais do século XIX temos registros escritos que hai o Carón, no Candán, en Forcarei e tal, cazáronse os últimos osos, e ainda hai algunha albariza, ou seja, que se nesa zona había, é moi probable que no interior de Ourense pois tamén fose un animal bastante presente, non? Eu creo que sí. E por ir avanzando, algo que me pareceu moi interesante tamén dos teus artigos, non? É que falas que o entroido agocha ritos de iniciación dos mozos cara á madurez e, polo tanto, figuras que temos que só poden ser representados por mozos solteiros. E un canto lín isto, lembreime, porque falamos outro día de como se facía antes no entroido de cobres, tamén sabía, pois, eso, dos felos, non? Que só podían ser vestidos por homes solteiros, entón, non sei que nos podes contar disto. A mí pareceme fascinante ese tema, por eso me metín a investigalo, porque me chama moita atención. Hoxe en día, casi calquera pode facer de calquera personaxe, pero eso, ata non hai tanto, estamos falando, pois eso, os anos 50, 60, levábase moi a rajatabla. Que grupos de idade podían representar que personaxes? Por exemplo, efectivamente, no Entroido de Cobres está recollido. Hai uns personaxes que estaban divididos por estos son para mozos solteiros, estos son para casados, estos son para casados novos, para casados vellos. O sea, estaba moi estipulado. É unha cousa que se repite, tanto a temos aquí, por toda a Península Ibérica, dun xeito abraiante, é o tema dos mozos solteiros ou quintos. Os quintos que eran? Os rapaces que xa foran chamados a facer o servicio militar, pero sempre son mozos solteiros igualmente, solo que, digamos, ao final desa, o que hoxe chamaríamos adolescencia, e o comezo desa entrada na vida adulta. O servicio militar marcaba eso, faste un home. Efectivamente, esa expresión que ahora sona así un pouco rancia, pero que nos ven ben para explicar o que queremos decir. Era ese concepto de facerse un home, deixar de ser neno e facerse un home. Entonces, a min chamaba a atención que as personaxes estuveran tan definidas por ese momento concreto no que se facía un home. Entonces, vaste os ritos con máscaras de outras sociedades e ves que efectivamente les din que é o que chamamos en antropoloxía un rito de iniciación. É un rito que marca efectivamente a fin de que eres un neno e a fin de que empezas a ser, o comezo de que empezas a ser un home. E ese rito que, por exemplo, no cristianismo, pois eses ritos temos o bautismo, temos a comunión, temos a confirmación, que se corresponden a diferentes momentos da etapa de ser máis neno, ser máis adolescente, ao final cásaste e xa eres un home, tal, non sei que, pois nesas sociedades máis, nunha cosmovisión máis antiga, representabas así. O momento no que pasabas de ser neno a ser adulto era un ritual no que te vestías dunha maneira super semellante ao noso entroido, actuabas dunha maneira moi semellante ao noso entroido, entonces, se xuntas que nesas sociedades din literalmente que é un rito de iniciación, é un ritual para deixar de ser neno e volver a ser home, e que facían o mesmo que facemos nós, e nós tamén conservamos o de que non, isto só poden facelo mozos solteiros, non, isto só poden facelo os quintos. Eu, para min, é exactamente a mesma pauta. Entón, representa que algún día ese rito, aparte da función mítica, tamén tuvo función, porque os ritos cumplen varias funcións, eso sempre é así. É como o corpus, por exemplo. O corpus é un rito que representa unha historia dentro do cristianismo, pero aproveítase para facer as comunións. Pois isto é o mismo. É un rito que representa ese mito, pero aproveitábase para iniciar os mozos. E por iso esas personaxes só as podían facer os mozos que tiñan a idade concreta. A min é que me parece fascinante.
Sí, sí, sí. Ademais, bueno, antes de nada, vou agradecer aquí a Pablo Rodríguez Vila a raíz que nos acaba de facer con 89 espectadores. E nada, eso, graciñas meu, e benvida a xente, algunha marchou, outra quedou, para quen está, comentarlle que estamos falando sobre as posibles orixes dos ritos que hai detrás do entroido, e nada, aquí non nos queda un pouquiño e podedes quedar e facer as vosas preguntas. E xa retomando o tema tamén é que me parece moi interesante porque temos moitísimos, quero dicir, exemplos nos distintos entroidos galegos e que eran as persoas os homes solteiros, non? Que nes tiñan que organizar e claro, esa agora prácticamente desapareceu. Bueno, non sei se no entroido de Cobres aínda que non organizan os homes solteiros, non sei se me equivoco, pero creo que quen van de madamas e galáns no momento no que casan xa deixan de selo, non? A ver, depende da disponibilidade que haxa no momento. A veces sí un pouquiño máis, pero sí é un sitio onde se conservou moito o de que unha vez que casas sabes que xa non podes selo. Sí, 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 sí. É bonito que se conserve. É que a veces perdemos as cousas porque non sabemos o que significan. claro, E entonces decimos, bueno, pois que máis dá, non? Que chorrada. Por que tiñan que ser sí, os homens solteiros? É que había unha explicación. claro, claro. E relacionado con isto, que rito de iniciación terían entón as mulleres? Esa é unha boa pregunta, porque claro, a xente moitas veces di: "Por que as mulleres non poden ir? Eso é machismo, non sei que, non sei canto". Non, é que había un rito tamén para as mulleres. Ese era o rito dos homes e había outro para as mulleres. Non, o machismo é algo bastante máis recente que as orixes do entroido, que sí, que en algún momento se pudo utilizar con ese fin. Pero en orixe había un rito para converterte en home e un rito para converterte en muller. Sabemos que nesas sociedades e o teñen estudado tamén os historiadores das religións e os antropólogos, que claramente se corresponde cos nosos fiadeiros. O que son, de feito, se te fixas, igual que os homes, como dis ti, son os que teñen que organizar o entroido, e no momento que empezan os homes a organizar o entroido, é o momento no que empezan as mulleres a organizar os fiadeiros. É o mesmo, vai da man. E o tempo que botan eles facendo o entroido e o tempo que botan elas nos fiadeiros. E dirás ti, pois menuda enunciación, non, nos fiadeiros. Vale, pero que hai que entender o que era un fiadeiro. Primeiro, a arte do fiado é unha arte que sempre estuvo asociada coa maxia. Inda hoxe sabemos de rituais de adivinación que se facían nos fiadeiros. Fiar axudaba a adivinar o futuro. Estaba moi relacionado. Según como fiaras, era un rito de adivinación. O sea, era unha arte máxica. E só lo podían facela as mulleres. Por riba, o fuso xirando facía xirar o mundo. E era algo no que as mulleres tiñan que colaborar, a que o mundo seguira xirando. Me parece precioso. E despois, ademais, pasa unha cousa que ainda pasaba hasta antes donte. Ti preguntas a xente maior que se facían nos fiadeiros e contábanse historias, pero contábanse ritos. Ritos curativos. As mulleres eran iniciadas nos ritos curativos, que normalmente lles correspondía a elas, e que durante a súa vida adulta iban ser elas as que se iban ocupar deses ritos curativos. O sea que a min pareceme precioso tamén. Eles iniciábanse máis antigamente na caza e posteriormente na guerra, según como foi as sociedades transformándose, ¿no? Ao principio eran sociedades cazadoras, pois eran sociedades bélicas, e no entroido vese perfectamente, ademais iso. Entonces, eles iniciábanse nesas artes consideradas dos homes e as mulleres iniciábanse en tarefas domésticas, en maxia e en curación, que era considerado delas, pero que non era inferior, era ela a que era máxica, era a que tiña o poder da maxia. A min eso pareceme espectacular. Ahora que comentabas sobre os fiadeiros, estaba vindo a cabeza o fiadeiro que tiveron, que claro, xa cambiou todo respecto a como era antes, non? Que tiñan organizado en Carguizoi ali en Maceda esta fin de semana, que vías, non só, quero dicir, colaboraba todo o mundo, pero vías un papel aí moi importante tamén da muller. Claro, agora entendo que, claro, o fiadeiro agora ali, bueno, pois é máis unha festa, onde, bueno, si hai felos, hai música, hai música tradicional e todo iso, non? Pero fíxome
gracia porque xusto outro día viña pensando sobre iso despois de estar ali e xusto comentaste ti isto agora. Pois xa che digo, é que en orixe hai que pensar como era. Non hai tanto, O sea, isto ainda o recollemos dos informantes. Como era un fiadeiro, non hai tanto. Era unha reunión de mulleres na que estaban as mulleres solteiras, as mozas, e estaban as vellas, que eran as que lles ensinaban. Había un tempo no que estaban elas solas e chegaban a determinada hora que podían chegar os homes. E entonces pasábase á fase de mocear. Os homes iban Sí, a intentar mocear con elas. Despois xa empeza a parte de cortexo, non? sí. Pero hai unha parte que eran as mozas, as vellas, e as vellas enseñándoles a fiar, enseñándoles as tradicións, enseñándoles. Era unha transmisión de coñecementos das vellas ás mulleres solteiras. Bueno, tamén vou aproveitar agora para darlle as grazas a Rincón de Daniel, moitísimas grazas meu, que nos acaba de facer unha raíz, aquí nos mandou máis xente, e nada, tamén comentar, pois, que entrastes agora, pois estamos falando con Lidia, que é antropóloga, pois, sobre as posibles orixes do entroido e sobre todo o que hai alrededor destes ritos, non? E por ir avanzando, tamén, algo no que tratas ti, tamén nos teus escritos, nos teus traballos, e que me sorprendeu moito, é a parte na que contas que o entroido garda unhas semellanzas abraiantes cos ritos con máscara das sociedades e cazadores recolleitores. E isto sorprendeume porque, claro, imaginámonos eso a tribus non de outros continentes, algo como moi ou usado paleolítico e quero dicir, choca esa comparación porque vas moi atrás para falar de cuestións que temos hoxe. Seino, Borxa. Sei que fago eso, pero ten unha explicación. Demasiado atrás, ademais. Xa sei, seino. É defecto do animal. Gústame ir canto máis atrás, mellor. Pero bueno, vou explicar máis ou menos para que se entenda. Que conste que son temas complexos de explicar aquí en 5 minutos, pero intento máis ou menos que me entendades. É unha das miñas especialidades. Eu fixe un curso, estuve especializada en ritos con máscara. Ritos con máscara de todas as sociedades. Entonces, foi un pouco a partir de aí que empecé con eso. A ver, dentro das mascaradas da invernía europeas é moi fácil ver as semellanzas, porque que son idénticas, o sea, ainda o falástedes nestas charlas, que ti ves as fotos e dis ti, bueno, é que é evidente que é o mismo rito. Entendo que non é tan evidente irse a estas sociedades, non? De cazadores recolleitores, sociedades, o que se chamaría sociedades tribais. Sí que o entendo. Pero é que aí, bueno, si hai semellanzas estéticas, sí que as hai. A máscara, nos usamos chocas, eles as xóuxeres, pero disti, é o mesmo, non? Están intentando que algo faga ruido. As fitas de cores están super presentes sempre. Os espellos que os levan no sombreiro, no entroido de cobres, poden ser espellos ou poden ser cunchas pulidas, pero sempre algo que reflexe o sol. Cando ves as mesmas cousas, xa che choca, non? Pero non son tanto as semellanzas estéticas, que tamén, xa vos digo, senón as pautas. Eso é o que a mí me chama a atención, a estrutura, a base. Mozos solteiros, ritos con máscara, petitorios. O sea, igual non é tanto pedir polas casas como aquí, porque ao mellor estamos falando dun poboado máis nunha selva, tal, pero si teñen esa idea de que hai que entregarlle comida a esos personaxes que van vestidas, é como os nosos petitorios. E despois unha cousa que a mí me fascinou, que a miña especialidade é a personaxe da vella, que aquí representemos o parto da vella, que xa vos digo que aquí en Galicia non lle damos moita trascendencia, pero, por exemplo, en Cantabria, en canto empeza o ano, que día o fan? Non me acordo, se é o 1 de xaneiro ou o 6. Bueno, en canto empeza o ano. La Vijanera, o momento máis trascendente é o parto. Nesas mascaradas de Zamora en xeral de Castela e León, o parto da vella é o momento máis trascendente. É un momento ritual moi importante. Para eles é o culmen do entroido. E bastes as sociedades, estamos falando incluso na Patagonia, e o momento máis trascendente desa mascarada é o parto da vella. E diste, ostra, xa son demasiadas casualidades, non? Entonces empezas a analizar e dis, a única explicación para esas semellanzas é que o rito efectivamente sexa tan antigo como dixen ao principio, sexa prehistórico.
E por eso hai semellanzas entre lugares moi distintos do mundo. Cada lugar foi añadindo as súas capas. Cada lugar foi transformando según os seus acontecementos históricos, según a súa evolución, según tal. Pero a base repítese. E a única maneira de que se repita é así, que sexa unha orixe prehistórico. Pero tamén che vou dicir unha cousa, isto que son así tan estrambótico, xa che digo, é moi difícil explicarlo así en 5 minutos, os datos que hai a favor, pero pensa unha cousa, o Maragato do Entroido Ribeirao, non sei se a xente o ten en mente, se non, googleade, que seguro que o atopades. Eso non é un personaxe que podería estar nun rito paleolítico, pero é que talmente. O sea, a min, eu a primeira vez que o vin, lembro perfectamente, hai moitos anos, impresionoume tanto velo en directo, pero é que é así, é unha cabeira, son cornos, son peles, é o mesmo que levan nesas... Despois, claro, nós temos engadidos posteriores, temos roupa napoleónica, temos roupa de garda civís, claro, normal, porque nós temos moitas capas, é lóxico, pero ainda temos a capa esa que dis ti, Dios, é que isto é como, pois eso, un personaxe salido dun rito dun cazador-recolleitor. Sí, esa parte é unha pasada porque está un Maragato que dis ti, ves logo o volante correndo por enriba das leiras. Exacto. A forma da máscara, que é moi simple, pero non é moi simple, é como uns xestos moi primitivos, moi tal, e é unha pasada, o sea, que eu tamén coñecino hai non sei, 7, 8 anos e alucinei, porque é unha pasada, é como super primitivo. A ver, todos os entroidos teñen algo, se te podes analizalo. Todos teñen cousas que che fascinan. Pero eu reconozo que a mí me toca a fibra tamén o entroido Ribeirao por todas as cousas que acabas de mencionar. A figura do Maragato. O feito de que vayan por riba das fincas, que estáche dicindo que efectivamente o entroido é unha chamada á fertilidade da terra. E que se conserve eso hoxe en día, me parece espectacular. E o que diste da máscara, efectivamente, vale, que diste que son con capas de papel de periódico. Bueno, vale, pero eso é hoxe en día. Pero ti quédate cos rasgos da máscara. Efectivamente, non é unha máscara de colorines, de non sei que, non sei canto. Non, é unha cousa moi... Sí, estou de acordo en todo o que acabas de decir. Deixeime aquí unha pregunta atrás, claro, era sobre o que estabas falando antes, non sei se agora daremos entendido que di o Lirale, di, era na mesma época, contando unhas 5 ou 6 lúas ata primavera, non sei se ti pillas a referencia do que falaches antes, se non que nos amplíe polo chat e volvemos... Como era a pregunta? Pon aquí, era na mesma época, contando unhas 5 ou 6 lúas ata primavera, non sei se te das conta do que falaches antes, eu creo que foi da pregunta anterior. Dixemos, porque mencionei o de que agora está encaixado no rito católico, entonces o da Coresma e todo eso. Agora contamos a partir da lúa de primavera, da lúa nova de primavera, a partir de aí calculamos a Semana Santa e entonces descontamos hacia atrás e calculamos o entroido. Pero, inda que eso sexa católico, a Semana Santa non sei que, sigue sendo algo ancestral ligado aos ciclos da natureza, porque ao final o que conta é o equinoccio de primavera e a lúa do equinoccio de primavera, que hoxe en día temos un calendario solar, pero os calendarios antigos eran lunisolares. Quero dicir, hoxe en día decimos a festa da non sei que é o 15 de agosto. Antes sería a lúa, o que sea, se nese caso fora a menguante, non sei que, máis próxima ao 15 de agosto, pois tiñan conta as dúas cousas, o sol máis a lúa. Entonces aí a maneira de calcular o entroido reflexa un calendario lunisolar. Equinoccio de primavera, importantísimo, o cambio de ciclo, pero a lúa do equinoccio de primavera. E a partir de aí descontamos e calculamos. Non sei se a pregunta era esa, pero aproveito en dicilo porque isto é moi interesante. Dá por aquí as grazas, entendo que se refería a iso que ti respondiches, se houbera algo que non se respondeu, comenta polo chat e volvo lelo. Vou atender aquí un momentiño o chat, que o teño moi descoidado. Dan por aquí as graciñas pola toda a información, saúdos en de Bos Aires. Para os máis profanos, algunha recomendación
de lectura sobre estes ritos do Entroido, eu aí vou facer unha recomendación e é tamén podes facer ti, lóxicamente, toda a documentación, vídeos e tal que tedes na Sociedade Antropolóxica Galega, que hai vídeos en YouTube de charlas Entroido, tamén moitísima documentación, logo no teu blog de Tras as pegadas a Bella tamén hai cuestións moi interesantes. Logo eu teño un libro, creo que de Federico Cocho, sobre o Entroido en Galicia, pero é máis escritivo, creo eu. E hai un libro, como se chama? O que compramos o ano pasado nas xornadas en Santa Clara, das mascaradas ibéricas, ou este libro tan grande que era. Bueno, eu teño por aquí. Sí, cal é o nome? Non sei se teño. Está aquí, despois. Bueno, pois o tes aí, sí, algo das mascaradas da Península Ibérica, pero non me acordo exactamente a maneira. Este libro, non sei se ve, de Óscar González, sí. Mascaradas en la Península Ibérica, que vedes que é un tochón, é moi grande, isto sirve para facer pesas, pero está moi ben. E fala da Bella, ten un apartado especial da Bella no Entroido. E logo, bueno, ti seguro que coñeces, lóxicamente, moitísimo máis que a min para recomendar. A ver, contovos, é que dixestes antes un matiz que tes toda a razón. É un pequeno baleiro que temos. Temos moito descriptivo, temos pouco interpretativo, porque parece que ningún antropólogo nos atrevemos. Decimos as cousas así en conversas, en pequenos artigos, pero parece que ninguén se atreve a escribir un libro que diga, señores, vou interpretar o Entroido e vou dicir que é isto. Ese é un pouquiño un baleiro que temos. E o que sí recomendo, por exemplo, que a mí me parece fascinante, está colgado, o documental do Entroido de Cobres. Porque se ve aí un pouquiño esa evolución histórica da que estamos falando. Falan as xentes de como era non hai nada, eso. Xente que hoxe é maior e que foi de madama, por exemplo, cando estaba solteira. Vese perfectamente ese tema dos grupos de idade que acabamos de mencionar. Vense moitas pautas que hoxe en día pasamos por alto, simplemente nos vestimos e así, pero esa xente recorda a estructura de como tiña que ser o Entroido. É moi interesante. Haino tamén en formato caderno que publicou a saga, pero o documental está por aí colgado e eu recomendo especialmente para isto que acabamos de mencionar, Sí, logo tamén é, como decía antes, o teu blog, o blog de Rafa, que é como é a sombra... A sombra de Bouza Panda. Esa, a sombra de Bouza Panda tamén, pero en todo caso, si non faladenos tanto a Lidia como a min por privado nas redes sociais, pasamos por aí toda esa documentación. E logo por ir avanzando, por aquí din, pode que teña influencia que comentaba outro día Rafa Quintía dos rasgos cognitivos comuns e simboloxía común pese a estar en diferentes lugares. Isto refírese a estar en diferentes lugares e representando os mismos. A ver, é que aí hai un dilema. Hai un dilema que temos os antropólogos desde hai moitos anos. As semellanzas que vemos en partes moi diferentes do mundo débense a que o ser humano é o mesmo, o seu cerebro é o mesmo, ou débense a unha orixe común? Pois é unha boa pregunta, porque en algunhas cousas é fácil responder unha cousa ou outra, pero en outras é máis difícil. Sí que é verdad que hai moitas semellanzas entre lugares moi dispares do mundo que sí se explican por esa, chámase a unidade psíquica da humanidade. Quere dicir que toda a humanidade ten o mesmo cerebro. Entonces interpreta as cousas dun xeito semellante. Se ti, tanto aquí como na Cochinchina, ves que o sol sale polo leste e se pon polo oeste, pois vas a chegar a unha conclusión de que a vida ven do leste e o mundo dos mortos está no oeste. A iso non fai falta buscarlle unha explicación dunha orixe histórica común, porque é que só pola observación xa está. Cando aplicamos, cando recorremos á segunda teoría, que non estou dicindo que sexa esa é a miña que eu defendo, podo estar equivocada e pode ser polo outro. Pero por que recorremos a esa? Porque o que xa non é tan fácil de explicar porque teñamos o mesmo cerebro é que a toda a humanidade lle dé por facer un rito de iniciación cunha máscara, que os mozos solteiros, que os petitorios e xa a repanocha o do parto da vella.
O sea, que sea unha abella a que dé a luz á primavera. Por que sempre unha abella que dá a luz á primavera? A non ser que haxa unha orixe común, non é moi fácil explicalo polos rasgos cognitivos. Hai cousas que sí, pero hai outras que son tan puntillosas, sin explicación tan aparente, que temos que recorrer a eso. Pero bueno, esa é a miña hipótese, a que eu defendo, pero hai outras, evidentemente. E por último, comenta aquí Ben Chosei, eu vin en decembro en Suiza, no Nadal, rapaces vestidos de branco con chocas enormes saindo de noite. En que época dixo? No, Nadal. No Nadal. Por esas zonas de Centro Europa é moi habitual xa que empecen nesa época. De feito, salen tamén moito por, vamos a ver, o Krampus empeza con San Nicolás, que é o 6 de decembro, e xa salen mascarados, así vestidos. Por Centro Europa está moi asociado ao Nadal. Vale, ben, as grazas por aquí, polas aclaracións. Para ir avanzando nas últimas preguntas, eu quería preguntarche que poden representar polo tanto, bueno, algunhas xa falaches, e xusto, non sei se haba unha pregunta en Instagram que xa respondiches antes, de que poderían representar eses folións que hai no macizo central, o oso tamén falaches, pero que poderían representar máscaras tan diversas, pois como o boteiro, o peliqueiro, etcétera, despois de todo isto que falaches. Aí vou facer unha estrutura básica. Temos as personaxes que son os vellos. Normalmente é unha vella e o seu consorte. Aquí en Galicia non conservamos o de que sexan parella, pero sábeno os nosos veciños en canto nos salimos. A vella hai outra personaxe que se chama ou o vello, ou o choqueiro, ou o demo, que vai con pelica, vai con cornos, a veces vai vestido de vello, simplemente. Esos remítennos ao inverno, a morte, a oscuridade, van botando cinza, van emborrallando, todo é oscuro. Esas personaxes representarían eso. Despois temos outras personaxes máis vistosas, que son esas mulleres que van vestidas de branco, van con fitas de cores, a veces van incluso con flores ou de verdade ou flores de papel, levan sombreiros, danzan, é vida, é alegría. E eles, efectivamente, tamén van vestidos moi bonitos, moi espectaculares. Levan tamén fitas de cores, levan mantón de Manila, van cunha roupa que chama atención, que brilla, que é bonita. Entonces, eses representan a esa primavera que ven, a esa luz, a ese sol, esa fertilidade. Por diferenciar así en grupos, habería que meterse a analizar cal é cada un, porque despois non está só como van vestidos, senón o que fan. Claro, e algúns van vestidos como os de bonito, pero sin embargo actúan como os vellos. O sea que tería que analizar cada un punto por punto, non pode dicir o paliqueiro é que douvos unha pauta xeral. O fulión sería facer ese ruido brutal para que espantar os espíritus, o oso sería ese cambio de ciclo, esos así a grandes rasgos, vale? Despois hai que analizar cada un dos personaxes. De feito, eu, pois, se a xente lle interesa isto, na conversa da semana pasada con Rafael aí describí un pouco máis as diferencias no que realizan pois figuras que van con un traxe similar, como poden ser os felos, peliqueiros, cigarróns, etcétera, non? Logo, hai un tema moi interesante que quería preguntarche e se hai algún tipo de relación do mito da cacería salvaxe, do que falamos na anterior conversa sobre os ritos e mitos do tempo de defuntos, pois se hai algunha relación do mito da cacería salvaxe co propio ciclo do entroido. Sí, eso tamén é unha pregunta interesante. Moitos investigadores europeos chegaron á conclusión de que sí, que no entroido tamén se representa o mito da cacería salvaxe, do que falamos. E ten todo o sentido do mundo, porque o mito da cacería salvaxe, vou dicir simplemente o final, para entendelo enteiro, habría que volver a ver a conversa, pero é a persecución por parte deses espíritus demoníacos do inframundo, eses espíritus que causan as treboadas, eses espíritus da morte, persiguen a esa moza que representa a primavera, a luz e tal. Efectivamente é do que estamos a falar. Sería o anaco da persecución. Está no momento que nace, está no momento en que a rouban, a persiguen, a levan, está no momento en que está retida ao inframundo, está no momento que sale. A cacería salvaxe sería ese momento en que a persiguen,
é unha persecución polos ceos que causa treboadas, que tal, e que se trata de atrapar o sol para retelo e leválo ao inframundo. Entonces, parte do entroido representa ese anaco. E vese moi ben, porque en moitas mascaradas de inverno europeas hai unha cacería. En moitos lugares é a cacería do cervo, pero é que aquí nós tamén temos a caza do oso en Sande. É esa cacería de ese cazar a esa figura que representa a primavera para tela retida. De feito, o oso cázase cunha cadea en Sande, o sea, póselle unha cadea para telo retido. E sería a representación deso, é unha pauta habitual. Vamos entrar xa nas tres últimas preguntas, entón comentar tamén que se alguén quere deixar algunha pregunta no chat, metémola. Eu, quería facerche unha pregunta, que é unha pregunta que hai que dicir aquí, porque estamos en familia, que non se me ocurriu a min, que me suxeriches tío xa tarde, porque é unha pregunta moi interesante que a mí non se me ocurrira, pero que pasamos por enriba con Antonio Reigosa, e é que hoxe 15 de febreiro, na antiga Roma, celebraban a Lupercalia, na que ían os mozos solteiros, se vestían con pelicas e cabras, ian a azoutar as mulleres con látigos, non? Entón, que nos podes comentar de isto? Que é moi interesante e xa a medida que eu iba lendo esta pregunta recomendación que me fixeches, xa nos ven a cabeza figuras o noso entroido, non? Aí está o quinta cuestión. Hai moitos autores que relacionaron que as semellanzas coa Lupercalia, que era eso, 15 de febreiro, datas de tempo de entroido, e o que se fai en moitos entroidos, é que é imposible non relacionalo. Mozos solteiros, vestidos con pelicas, que persiguen as mulleres, que as azoutan, é innegable. Entón, varias conclusións que sacamos desto. Que efectivamente é un rito prehistórico. Que sí, que ten unha capa cristiá, non o discute ninguén, pero que hai unha orixe prehistórica, está claro, porque se na antiga Roma se facía eso, non vai ser casualidade que fixeran eso, que non estou dicindo tampouco, vou aclarar, que a orixe do entroido sea romana, que eu non penso que a orixe do entroido sea romana, simplemente que os romanos xa o facían, cada cultura ten a súa versión deste rito, pero eso non quere dicir que a orixe sea romana. Os romanos o que celebraban tiña tamén parte de celebracións anteriores, non era algo que inventaba así de golpe. É que a eso me refiro. Teño un artigo publicado no que analizo eso, que hai celebracións romanas que tiñan un pouso moito máis antigo. Simplemente hai que quedarse con iso. Despois, o que acabas de comentar, non fai falta darse conta das personaxes da noso entroido que persiguen. Hoxe en día persiguen un pouco a todo o mundo, pero a súa pauta era perseguir as mulleres, para azoutalas, ou ben cun látigo, unha fusta, un cinturón, unha pelica, algúns dan con vara, da igual. Sempre é un obxecto punitivo co que perseguir as mulleres. Isto estaba relacionado con ritos de fertilidade. De feito, nese rito do 15 de febreiro da Lupercalia, as mulleres querían que as azoutaran porque eso aumentaba a súa fertilidade. É un patrón moi antigo, De feito, nos seguimos facendo en Galicia, cando queremos que unha árbore froiteira volva a dar, que non estaba dando, pegámoslle. Os pescadores, cando queren que non pescan, eso na miña aldea xa se fai, se non pescan, tes que varear as redes. Sí. É unha pauta de varear algo que queremos que produza froito, que pesquen nas redes ou que as mulleres enxendren. E eso facíano en Roma con ese mesmo fin, nas mesmas datas, vestidos igual, e nós temos o mesmo, personaxes que levan pelicas, que levan látigos na mesma época e que o seu obxecto realmente era perseguir as mulleres, o sea que, como vemos, aí hai un pouso moi antigo. Sobre iso, lembrome de ler tamén coa figura esta que medio crearon en Lobis o dos follateiros, que os follateiros van tamén con unha especie de pá ou fusta creo que era para levantar sai as mulleres, para as mulleres levaban outra con uns toxos por enriba para evitar que as levantaran, era algo así, que é moi interesante e liga co que diste. E logo tamén comentábanos
unha vez un peliqueiro que inda algúns iban a darlle a fustigar, digamos, as tumbas dos que foran peliqueiros e que xa non están entre nós, non? Que é curioso. Pero ves, aí repítese a pauta. É un estimular a vida. É un eles xa non están e tal, pero como estimular que a súa ánima siga viva. É unha maneira, eu sei que sona fatal, que dis ti, para que as mulleres enxendren, pégaselles, sona mal desde o noso prisma, pero é unha pauta relacionada con estimular, que produza estimular a vida, sabes? E por eso, por exemplo, pois eso, é facer presente aos que xa non están, pois é esa chamada á vida, igual que o ruído espanta o mal, pois eses golpes estimulan a produción, a vida, a fertilidade, o ciclo. E despois de todo isto que falamos e todas estas hipótesis, posibles explicacións, que conservamos actualmente? Bueno, moito realmente xa o tocaches, pero que conservamos actualmente no noso entroido galego e nos entroido dos europeos e todo isto? Bueno, é certo que moito xa fixeste referencia. Non, pero sí, para min o máis importante co que nos temos que quedar que conservamos, se nos fixamos no noso entroido, é verdad que cambiaron moitas cousas. É verdad que moitas veces non sabemos nin o que facemos. Pero hai unha cousa que sigue estando presente e que entronca con este mito do que falei e penso que con eso nos podemos quedar. Pode que non saibamos que hai unha rapaza que arroba, non sei que gana, pero sabemos unha cousa. No entroido hai unha confrontación entre a luz e a oscuridade inda hoxe en día. Por iso están esas personaxes que lle chamamos os feos, os vellos, os escuros, e despois están os bonitos, os guapos, os xóvenes, os mozos. Eso é unha confrontación entre a luz e a escuridade, o inverno e a primavera. Permanece ese pouso, permanece esa chamada ancestral ao cambio de ciclo. Pode que mudaran moitas cousas, pero eso no entroido sigue moi presente. Sí. No, aparte, falábamos do luns, temos aí exemplos de todo o colorido que teñen, por exemplo, no entroido de Cobres as madamas e galáns, ou incluso, eso, que comentabas ti, pois en Bande, que teñen aí o luns feo que recuperaron, teñen os troteiros que van aí co espello posto no sombreiro, bueno, o propio oso, quero dicir, ao final vamos buscando en todos hai ese, o que comentas ti precisamente, ese choque da oscuridade co renacer, non? Exacto, é que se o buscas, en todos o vas a topar. De feito, incluso os personaxes estas que son os vellos, non sei que, é que van sucios, van con cinza, van sucios, van trapalleiros, van rotos, e os outros van de pitiminí. O sea, é que hai, pero que se ve perfecto, a xente que seguiu a conversa que lle interese, se a partir de agora, cando vai ao entroido, se vai fixando, irá vendo como efectivamente hai eses dous grupos e hai esa confrontación. E xa que estou, vou aproveitar en facer un chamado, xa que teño aquí a oportunidade. Parece que nos gusta recuperar só os personaxes bonitos, porque son bonitos. Eu entendo que son bonitos. Pero que hai que recuperar os dous. Non podemos quedarnos solo con que son bonitos, porque entonces o entroido non ten sentido. Ten sentido se recuperamos os dous. Había máis vellas no entroido que a xente non as recupera. Recupera o personaxe bonito, pero un vestido de vella botando cinza, quen lle interesa? Pois é que esa é a contraparte que dá sentido ao bonito. Entonces, pois sinto a necesidade de facer ese chamado, que xa que estamos por recuperar, non recuperemos solo, nós tamén temos un con máscara, con fitas, con chaqueta de terciopelo, genial, pero vamos a recuperar tamén o que non é tan bonito porque é o que lle dá sentido. Sí. E eu tamén aproveito para que nestes sitios que se queiran recuperar conten con antropólogas e antropólogos porque poden axudar a darlle contexto e non só, que non digo que estea mal, pero moitas veces faise da man de institucións que teñen como principal objetivo facelo coñecido, que vai a xente, que teña unha repercusión económica no sitio e tal, que tamén o pode entender, pero claro, esas veces pode desvirtuar o propio proceso de recuperación. Entón, eu creo que é importante contar con profesionais deste sector, porque poden dar un contexto xunto con toda a memoria da xente maior da zona, que seguro que serve tamén moitísimo, non? E logo sobre o que diste, claro, eso é como si
no entroido de Laza, por exemplo, quedamos coa figura do peliqueiro, pero non coas formigas, coa amarela, co folión, e con todo o Exacto. que hai arredor, non? Ti imagínate, porque aí xa é unha cousa que se conservou, pero ti imagínate que se perdera durante décadas e que ahora nos puxéramos a recuperar e nos quedáramos solo co peliqueiro porque é moi chulo, pero que perderíamos todo o resto que lle dá Claro, sentido. En algúns claro, lugares eu vexo que se está facendo eso. Vamos a recuperar esta figura. E é a que temos 4 fotos, a xente nos conta máis chula. claro. Sí, pero despois ao mellor falanlle doutras e di, bueno, esa como e a da vella é unha que, jova, que é moi triste porque é unha figura moi importante, pero nadie lle dá importancia porque é unha vella. É unha vella, é un vestido de vella. A Claro, ver, que non todas as vellas, non toda a xente que vai vestida de vella son a vella mítica da que estou falando. eso te iba a Pero decir, hai como, outras como unhas pautas distingues? que sí. Claro, como distingues? Porque hai moitos que son vellas representando a xente bella e logo hai a bella que distí, claro, hai moitos entroidos así. Como podes distinguilo, digamos? Atributos e funcións, igual que todas as personaxes. Importa como van e importa o que fan. Atributos. Cando leva en Navia de Suarna, por exemplo, antigamente saía unha vella que levaba, non era un fuso, era, me parece, que o peite de cardar. Bueno, era un instrumento relacionado co fuso. Se tes unha vella con algo relacionado do fiado, aí tes a vella casi. Se Claro, leva un cativo, e máis eso, xa máis todavía. Se fai algo, se non é simplemente unha vella que está por ali, se fai algo, se bota cinza, se emborralla a xente, se representa o seu parto, vamos, é máis probable que sexa vella, cando simplemente son xente vella, é unha vestida de vella ou un vestido de vello que van por aí facendo comparsa. No momento que te fixas en que leva certos atributos ou que fai certas cousas, entonces empeza a pensar que é un personaxe que ten unha relevancia e que é máis probable que sexa a vella. xa para rematar, ti pensas que comprendemos o que celebramos no entroido, non pensas que se non o comprendemos pode correr perigo en que se convirta nunha festa na que eso celebramos algo que non coñecemos e por eso precisamente toda esta divulgación que facedes é tan necesaria para comprender onde imos e o que facemos. Para min iso que acabas de dicir é super importante, porque efectivamente que senón a ver, estamos concienciándonos ultimamente, que é algo moi bo, co de conservar as nosas tradicións. Pero que se non sabemos o que facemos, convértese nun repetir algo sin sentido. E neste caso acaba sendo unha festa porque non ten sentido nin trascendencia ningunha. Entonces quedámonos coa carcasa, co aparataje, pero como non sabemos o que facemos, é máis fácil que o desvirtuemos, é máis fácil que o perdamos, é máis fácil que empezamos a facer engadidos e cousas estrambóticas, que eu creo que é moi importante o de intentar averiguar que significan para decir, concho, estamos facendo algo, que é isto? Porque o que dis ti, por exemplo, no entroido en concreto, é fácil que se converta nunha festa se ti non sabes que hai un sentido moi trascendente detrás. Para min é moi importante o que acabas de decir. Para min sí, desde logo. E para eso eu insistindo no que digo antes, que non se intente convertir todas estas festividades que o seu objetivo sexa facela máis famosa, veña moita máis xente, consuma, porque ao final eso tamén é o que desvirtúa. Ainda lía Antonte, que houbera uns problemas esta fin de semana con unhas pantallas en Sinzo, pois eso, que a xente non a respetaba, tal, cando é a figura principal, claro, ti vas ali, é un entroido precioso que ten un ciclo de un mes e tal, pero claro, hai días que é imposible moverse, que as pantallas non se dan movido, que vai moitísima xente a facer botellón, que as toma como unha coña, entón, claro, eso ao final é o que acaba de espirituando. E como digo, isto tamén moitísimas festas no verán que teñen un pouso histórico moi importante, pero se convertiron en botellóns. Estaba pensando eu o mesmo que a ti tamén, no das festas do verán e tal. A ver, eu entendo tamén que é un tema complicado. Temos que encontrar un equilibrio entre unha cousa e outra. Eu como antropóloga podo me poñer aquí a dicir no, vamos a conservar, non sei que eu entendo que a xente tamén ten que gañar cartos e tamén tal, pero temos que atopar un equilibrio. Non pode írsenos tanto as mans con isto que perdamos isto, entendes? Temos que facer unha cousa coherente e tal. Por exemplo, destes días vin e digo que ben, non? No entroido de Sande decían que pechaban o cupo de comida, da comida que se fai
cando na caza do oso, porque, sí, podían coller máis xente, pero empezaría a perder sentido o rito. Digo, estou totalmente de acordo. O sea, eu entendo que é tentador, que se tes máis xente, coller máis xente, pero que entonces ao final vas desvirtuar o rito. Para iso fai outro día outra comida, sabes? Estou moi de acordo en que hai que manter o equilibrio. Pero despois temos outro problema importante que acabas de dicilo. Antes sabíase a que personaxes había que respetar. Claro. E hoxe en día ven xente de fora ou non sabes ou non sei que, ti non podes poñerte a vacilar a un personaxe punitivo Claro. que eran os reis da festa, que tiñan que manter a orde, que a ninguén se lle ocorría meterse con eles. E aí igual temos que facer máis traballo de divulgación, que non é ir a unha festa e pintalo parvo. Ti Claro. non irías a unha Semana Santa e te poñerías a meterlle o dedo na llaga aí ao Jesucristo, eu que sei, por poñer un exemplo. O sea, sabes que eso está mal. Ti podes crer ou non crer, nadie che di nada, pero non podes facer eso porque moralmente está mal, estás ofendendo a xente. Pois teríamos que saber eso mesmo do Entroido. Sí. O igual que non vas ao cine non te podes a falar en alto a comentar a película porque sabes que nese momento tens que estar calado, pois isto é o mesmo e eu o que si vexo que hai moita xente, moitos entroidos que pasaba outro día en Manzaneda que comentaba xente que eles queren que vaya xente pero que participe, que faga parte pero que vaya xente o xusto, ou seja, incluso eso, hai un día que teñen para os desfiles os fulións, logo hai outros que non anuncian, o Sí, sí, sea, sí, fano moi ben. sí, fano moi ben. E logo tamén, eu sí que aconsello a xente que saia dese gran circuito que parece que fora dai non existe nada, porque fora dai existe moito e en moitas ocasións igual ou mellor conservado. O sea, hai moitísimo por onde descubrir e coñecer, non? É que eso é importante o que acabas de decir, A veces a xente fala así do Entroido e quédase solo cos 4 sitios máis coñecidos. Dios mío, temos unha riqueza increíble. E non é que sexa mellor ou peor, pero cada sitio aporta uns matices distintos e non corremos o risco de pensar que o Entroido solo é o que se fai en Xinzo ou o que se fai en Laza, que sí, que é unha peza, pero hai máis, e se vas sumando todas e cada ano vas a un sitio, é cando empezas a entender que o Entroido é moito máis. Totalmente de acordo. Pois eu creo que con este comentario final podemos ir rematando. Levamos 1 hora e 14 minutos, entón, nada, comentar, pois se hai alguén que entrou tarde, que esta conversa vai estar mañá subida na nosa canal de YouTube en formato podcast no noso iVoox. E nada, a ti, Lidia, darte as graciñas por estar outra vez máis aquí, a terceira xa, e por todas estas explicacións moi interesantes que ao final aportaches moitísimas cousas novas e distintas ao que se nos contaron estes días anteriores e nada, encantado de que esteas por aquí e tamén aproveito para que comentes onde vas a estar este venres falando disto. Vale, antes de nada, creo que se me nota que estou encantada de estar aquí falando contigo, Porxa. Creo que o reflito ben, así que non me des as grazas porque eu paso en grande e vou que a xente me queira escoitar cando me enrollo, porque eu sei que son temas moi complexos. Eu detrás hai moito traballo, non? Explicalo en 5 minutos, alguén dirá, de onde saca isto? Ou tal, é complexo, e a verdade é que estou encantada desta fiestra que se abra así ao mundo de poder comunicar esas cousas. Estou encantado da vida. O venres, pasado mañán, contarei unha versión máis light e moito máis reducida, que ali teño moito menos tempo, pero estarei no quen anda aí da TVG. Ali centrareime sobre todo, para facelo máis visual e máis ameno a todo o mundo, significado de certos obxetos que se repiten no Entroido. As chocas, as vinchas, os látegos, faremos así unha pequena explicación do significado deses obxetos que máis se repiten. A que hora vas a estar, sabes? Ainda non o sei, nunca mo din hasta o día antes. O programa empeza ás 4 menos cuarto, casi sempre salo ao principio de todo, pero ainda non o sei, pero se me seguides nas redes, tranquilos que xa vos lo poño, eu seguro. Pois aí quen teña Instagram, Facebook, así que a siga, e nada máis, eso, deixote marchar xa, vou continuar un minutiño, e nada, eso, darche as grazas novamente, e bueno, vémonos seguro nestes días no Entroido. Sí, vámonos ver. Graciñas. Chao, chao. Chao, chao.